A Rúa Nova de Cambados está partida en dous. Un primeiro treito con materiais acordes ao núcleo histórico e outro con beirarrúas desiguais e pavimento deteriorado. En esta parte, onde o Concello ven de iniciar un proxecto de reurbanización. A reforma busca mellorar a imaxe e a accesibilidade da vía. Presentaba un problema, ademais do problema, claro, estético, desigualdade entre as beirarrúas do marxe dereito e do marxe esquerdo, e tiñan uns problemas de accesibilidade importantes, con distintos niveis, con rampas con moita pendente, con escalóns e incluso un firme resbaladizo, concretamente as desta marxe. A nova rúa será de plataforma única con beirarrúas de lousa de pedra e a zona de tránsito de asfalto. As prazas de estacionamento mantéñense todas e serán de adoquín. Ademais, tamén se van renovar os servizos soterrados. Aproveitando a obra, sustituir todas as instalacións soterradas que discorren por estas beirarrúas. Falamos de mellora da rede de saneamento, mellora da rede de abastecemento de auga e tamén a sustitución do rede de cableado eléctrico para as farolas públicas. A reurbanización supera un investimento duns 100.000 euros co apoio da Deputación de Pontevedra. Os traballos van durar un mes e medio e neles inclúense tamén prospeccións arqueolóxicas. Tamén hai un traballo de arqueoloxía a par que se están facendo os traballos. Vai ser raro que se atope porque foron terrenos ganados ao mar e pertencían máis ben a un horto dun pazo, por iso que é difícil que se atope algúns restos, e aparte son traballos máis ben superficiais, non se vai excavar moito. Ademais, a remodelación servirá tamén para volver dotar de auga o antigo pilón desta rúa que foi rehabilitado hai uns meses.